As traballadoras da empresa encargada do servizo de cociña do Hospital Domínguez de Pontevedra van ir á folga. Serán 4 xornadas de paro para protestar polas súas condicións laborais. Denuncian tamén que a empresa está a ofrecer un servizo deficiente aos pacientes. Que tal, saúdos? O Concello de Ribeira insta a Xunta a manter o compromiso de dotar o municipio dunha residencia da terceira idade. O Goberno local encargou un informe urbanístico sobre a viabilidade do terreo das Saíñas, unha parcela descartada polo Goberno galego por tratarse dunha zona potencialmente inundable. No Executivo local, ao mesmo tempo, tenden a man na procura de novos terreos que permitan albergar este servizo. A Deputación de Pontevedra asumirá o 100% do financiamento do proxecto de reordenación da rúa Carlos Maside de Pontecesures. O presidente e a alcaldesa asinaron un convenio no marco do plan extra polo cal a Administración Provincial achegará 371.000 euros a esa actuación. Esa contía súmase aos 65.000 procedentes do plan máis provincia que o Goberno local tamén vai destinar á reforma. A partir deste sábado, a pontevedresa Josefa Vázquez Juncal, máis coñecida como a señora Pepa, terá unha rúa co seu nome na cidade. Será no barrio da Once. Ás 7 da tarde do sábado celebrarase unha homenaxe pública para honrar a súa figura por manter en pé unha das familias máis represaliadas do Concello despois do golpe de Estado do 36. Nace a campaña Vilagarcía 100%. Trátase dunha iniciativa turística que pon en marcha o Concello de Vilagarcía exclusiva para os vilagarciáns. Vanse ofertar 1.300 prazas para dar a coñecer a riqueza natural e histórica da vila de xuño a novembro. Haberá visitas a Cortegada, obradoiros, rutas e xincanas. Todas as actividades van ser de balde. E multitudinaria recepción abrindada polos noieses o seu equipo de fútbol sala tras lograr a permanencia en primeira división. Xogadores, técnicos e directivos do Noia Portus Apóstoli recibiron o apoio e gratitude das súas afeccións. E completamos portada cos concertos do Albariño, DIV, Britiago e Jan Block protagonizarán os concertos da noite do 1 de agosto dentro da programación da festa do Albariño de Cambados, moi coñecidos entre a rapazada. Esta será a súa única actuación en Galicia este verán. Así, con ritmo urbano, imos comezando xa as novas do día. As traballadoras da empresa Servicio Personas e Salud, encargada do servizo de cociña do Hospital Quirón Salud Domínguez de Pontevedra, irán á folga. Serán 4 xornadas de paro para protestar polas súas condicións laborais, pero non só iso, denuncian que a empresa está a ofrecer un servizo deficiente aos pacientes, con comida conxelada e menús que en moitas ocasións non atenden ás dietas pautadas. As traballadoras de cociña do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra denuncian as deficiencias do servizo que hai preto de 2 anos asumiu a empresa Servicios Personas e Salud, pertencente ao grupo empresarial. A comida que se suministra aos pacientes do Quirón Salud se fai fora de Pontevedra, é comida conxelada que se trae para aquí, que se quenta nuns fornos e que despois se lle suministra aos pacientes. Chega unha vez por semana e vai toda en congeladores e depois en cada servicio vas quitando o menú que corresponda. Si o tes, que hai moitas veces que non tes o menú que corresponde e tes que buscarte a vida. O problema, aseguran, non é só a baixa calidade destes produtos, tamén alertan do descontrol que se dá na xestión dos menús especiais que teñen algúns pacientes. Foi un paciente que levaba tempo ingresado, ten unha dieta específica, salía no etiquetado da comida que lle correspondía un menú. Esos menús non había, esa persona estuvo comendo 3 días seguidos o mesmo menú. Hai moito descontrol, entre outras cousas porque non hai unha boa coordinación do servicio, non hai unha persona dietista responsable de aquí, responsable de controlar estes menús. A dietista está en Madrid. Ademais de protestas por estas deficiencias no servizo, as traballadoras denuncian as súas condicións laborais. Actualmente son 8, pero a empresa non cubre baixas ou vacacións.
O cal tamén ten repercusións a limpieza e a higiene, porque as tareas de limpeza e de higiene non se poden facer de xeito adecuado como consecuencia desta carga de traballo. Por iso acordaron ir á folga. Pararán durante 4 xornadas os días 17 e 24 de xuño e 1 de xullo para denunciar públicamente as condicións do servizo. E pensamos que a idea é de que pasado o verán incluso se proceda a unha reducción do escaso plantel que hai, e como a disposición negociadora destos, pois é a falta de disposición negociadora, mellor dito, nos é sobradamente conocida, pois decidimos non perder un tempo en andar solicitando reunións que seguramente non se darían ou que se aplazarían ou que se darían e non se resolvería nada. Dende Comisións Obreiras lamentan ademais que a realidade que se vive neste servizo de cociña é ben diferente da visión que a empresa responsable do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra ofrece a través da súa publicidade. E a comunidade educativa do Colexio San Clemente de Caldas continúa recompilando apoios para reclamar á Xunta a recuperación da terceira unidade de infantil. Hoxe nas redes sociais, nas que están a compartir as súas protestas, publicaron un vídeo no que persoeiros do mundo da cultura apoian esta reivindicación. Así, os escritores Manuel Rivas e Marilar Aleixandre, actores como Mabel Rivera e Federico Pérez, e os músicos Uxía, Xavier Díaz e Cristian Silva solidarízanse coa loita da comunidade educativa. Ademais, as familias continuarán coas súas protestas este venres. Teñen previsto empapelar o exterior do colexio cos debuxos realizados polos nenos e nenas para reivindicar a recuperación da unidade. Ola, eu chamome Mabel Rivera, son actriz e quero enviar un saúdo e todo o meu apoio a todas esas nais e pais, profesorado, veciñanza, representantes dos grupos políticos no Concello de Caldas de Reis, que están en contra de que se retiren esa terceira unidade de infantil do Colexio Público de Caldas. E falamos agora dun accidente laboral que se producía na tarde de onte en Boiro e que afectou a unha traballadora da empresa Biomega asentada no polígono de Espiñeira. Seica a empregada resultara ferida nunha man ou quedarlle atrapada nunha máquina. Ata o lugar do suceso desprazáronse efectivos do Parque Provincial de Boiro. Unha vez alí, os bombeiros comprobaron como antes da súa chegada os propios mecánicos da empresa xa foran capaces de liberar a man á víctima, polo que tan só procederon a inmovilización de extremidade cunha vendaxe comprensiva á espera tamén do persoal sanitario. Foi desprazado á zona o helicóptero medicalizado que se encargou finalmente de trasladar a ferida ao clínico de Santiago. Ademais dos bombeiros interviñeron neste operativo a Policía Local, a Garda Civil, Protección Civil, o 061 e médicos do PAC. O Concello de Ribeira insta a Xunta a manter o compromiso de dotar o municipio dunha residencia da terceira idade. O Goberno local encargou un informe urbanístico sobre a viabilidade do terreo das Saíñas, unha parcela descartada polo Executivo galego por tratarse dunha zona potencialmente inundable. No Goberno local, ao mesmo tempo, tenden a man na procura de novos terreos que permitan albergar este servizo. O anuncio da paralización do proxecto da residencia de Ribeira colleu por sorpresa ao Concello, que levaba meses demandando a Xunta o pulo definitivo para contar con esta infraestructura. Lonxe disto, a Conselleira de Política Social anunciaba a pasada semana que non se poderá construir na parcela cedida polo Concello nas Saíñas, ao tratarse dunha zona potencialmente inundable. Digo que nos colle por sorpresa porque en ningún momento tivemos un requerimento formal, en todo momento estivemos tramitando de maneira áxil e dilixente as tramitacións burocráticas que pedían para ter licenza de obra desa residencia e, por tanto, o único que nos quedaba para a súa resolución e, por tanto, a licitación das obras era o trámite de Augas de Galiza. E sorpréndenos que se fagan estas declaracións a través dos medios de comunicación nunha visita oficial a Ribeira a que non se nos ten convidado e non se reúna co Goberno Municipal de Ribeira a pesar de que levamos máis de 2 anos reiterándolle escritos e facendo chamadas á Consellería para que nos reciban.
Dende o Concello criticaron esta decisión, posto que o proxecto contaba cos informes favorables polo que entenden que podería ser viable. Por esta razón, encargaron un informe ao Departamento de Urbanismo e realizaron unha serie de consultas ante a Delegación do Goberno sobre os cambios normativos. Tamén lle solicitamos un informe ao Departamento de Urbanismo porque temos constancia e cremos que ese emprazamento pode ser axeitado, que non existe ningún tipo de argumento técnico que así o impida, pero tamén fixemos unhas consultas ante a Delegación do Goberno, xa que a Consellería está aducindo que hai unha modificación do regulamento de dominio hidráulico, cando iso non hai ningún tipo de modificación legislativa actualmente en trámite, e por tanto entendemos que as regras que rexen actualmente pois permiten a construción desa residencia pública no lugar das saíñas. En paralelo, o Concello estudará emprazamentos alternativos para, no caso de que finalmente existan criterios técnicos contrarios á actual ubicación, poidan poñer a disposición da Consellería novos terreos. A Deputación de Pontevedra asumirá o 100% do financiamento do proxecto de reordenación da Rúa Carlos Maside de Pontecesures. O presidente e a alcaldesa asinaron un convenio no marco do Plan Extra, polo cal a Administración Provincial achegará 370.000 euros máis á actuación. Esta contía súmase aos 65.000 procedentes do Plan Mais Provincia que o Goberno local destinará tamén a esta reforma. Deste xeito, os 436.000 euros que vai custar esta intervención procederán de fondos provinciais. A Deputación de Pontevedra asumirá o custo total do proxecto de reordenación da Rúa Carlos Maside en Pontecesures. A obra supón un investimento de 436.000 euros. Deles, 65.500 proceden do Plan Mais Provincia. A contía restante sufragarase con cargo o Plan Extra. É unha actuación que vai a un orzamento de case 440.000 euros con financiamento 100% da Diputación, onde hai a parte do Plan Extra, que é un 85%, e o 75% restante, o 15%, perdón, restante, pois vai con cargo á liña 1 do Plan Mais Provincia. O presidente provincial e a alcaldesa da vila asinaron o convenio que permitirá levar adiante esta actuación. No proxecto proponse a peonalización do treito comprendido entre a fachada da antiga fábrica de gaseosas Zabala até o entronque co paso inferior do ferrocarril, mentres que no resto do viario converterase nunha plataforma única de preferencia peonil compartida cos vehículos. Vamos a conseguir con esta intervención casi 500 metros cadrados que gañamos para tránsito de peóns, ao mesmo tempo que garantizamos os negocios que están ubicados na zona o acceso do tráfico para realizar as súas compras e os veciños o acceso ás súas vivendas sin ser penalizados, e estamos convencidos de que vai a ser un revulsivo para todo o Concello, porque estamos falando dunha zona densamente poboada na que próximamente se vai a sacar a venta unha promoción de vivenda. Mais aló desta achega, o Concello de Pontecesures recibirá este ano máis de 890.000 euros da Deputación a través de programas do Servizo de Cooperación como o Plan Mais Provincia e o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Isto é outra mostra evidente de que somos un goberno municipalista, onde poñemos a disposición dos concellos máis recursos que nunca. O Concello de Pontecesures está a recibir e están os datos máis fondos da Diputación que nunca para levar e mellorar a calidade de vida dos veciños e tamén os servizos como é neste caso. Para iniciar os traballos na Rúa Carlos Maside, o Concello está pendente de recibir a autorización da Adif para arrancar así o proceso de licitación e a posterior adxudicación da obra. Nemeis anuncia a pavimentación de varios camiños de titularidade municipal situados nas parroquias de San Lourenzo e San Martiño. A actuación estenderase a 4 vías. No caso do camiño a Bandeira San Martiño é unha vía crucial ao ser limítrofe con Ribadumia. En canto da Cabada San Lourenzo de Nogueira, conecta co Concello de Portas e ademais favorece o acceso a moitos servizos, tanto públicos como privados. Tamén se actuará no camiño Pompeán Paradela. Por último, o proxecto inclúe tamén o camiño Balboa Armenteira, fundamental tanto para residentes en Meis como para visitantes desta zona. Aproveitando estes traballos, tamén se farán melloras na rede de saneamento e abastecemento. Este conxunto de melloras suporá un investimento de 72.000 euros. Vaise financiar o 100% con fondos do Plan Mais Provincia da Deputación de Pontevedra. Esta mañá, xunto con membros do Goberno local, visitaba unha das zonas a mellorar o deputado Javier Tourís, que avanzou que esta actuación
actuación vai ser aprobada este venres na Xunta de Goberno Provincial. Son máis de 70.000 euros, dentro dos casi 400.000 que ten na línea o Concello de Meis, e, bueno, a verdade, pues, estamos encantados de estar aquí hoxe, mirando, porque este é un dos camiños que se van a asfaltar, hai outros tamén que comunican con Ribadumia, o sea, son camiños que teñen unha gran mobilidade, camiños que realmente fan falta, pues, para que están en un estado, bueno, pues, que lle fai falta a capa de rodadura. Vais a levar a cabo a mellora viaria en varios camiños que colindantes con outros municipios, co Concello de Ribadumia, tamén co Concello de Portas. Vamos a facer unha obra moi importante de bombeo na parroquia de San Salvador que é moi necesaria, e vamos a incrementar tamén unha rede de saneamento na zona das Congostras, ademais dos camiños que nos van a unir con Ribadumia e que van a facer un mellor servicio para os lugares de Gondes, Fofán, para as Congostras e lugares de Ribadumia. Tamén vamos a estender aí a nova rede de saneamento. E seguimos agora na Pobra. O Parlamento de Galicia aprobou unha proposición non de lei presentada polo Grupo Popular a través da que se exixe o Concello da Pobre, a Dirección Xeral de Costas do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico a asunción das responsabilidades polos vertidos detectados na Ribeiriña. A iniciativa, que se va adiante a pesar do voto en contra de BNG e de PSDG, incide na necesidade de adoptar de xeito urxente as medidas necesarias para corrixir as deficiencias que os provocan e evitar novos episodios contaminantes. En concreto, pídese ao Goberno Central que axilice o plan de investigación e que antes do 18 de xullo presente o seu informe final, xa que a partir dos resultados obtidos determinaránse as actuacións a seguir. E o BNG de Noia levará a pleno unha serie de iniciativas solicitando o cumprimento dos acordos cos traballadores. Refírense principalmente á aplicación do protocolo antiacoso e a posta en marcha dun plan de igualdade. Tras varias xuntanzas con funcionarios, o BNG de Noia faise eco de algunhas das demandas transmitidas polo persoal do Concello, entre elas a necesidade de aplicar o protocolo antiacoso, elaborado xa hai máis un ano por unha empresa externa, pero aínda sen desenvolver. Tamén urxen a elaboración dun plan de igualdade como obriga a lei a calquera empresa con máis de 50 traballadores. Vimos de saber que hai un protocolo contra o acoso que foi contratado, que xa está pagado e que leva moitos meses, incluso máis dun ano, nun caixón. Nun momento como de agora non entendemos que nun concello que ten decenas e decenas de traballadores, máis de 100 traballadores, pois non exista un plan de acoso, e moito menos que se pague a unha empresa para que realice ese protocolo contra o acoso e non se dea a formación e non se desenvolva no interior do Concello. Ademais, tamén imos a requerir ao Concello, ao Goberno Municipal, que dunha vez por todas faga un plan de igualdade do Concello. Lembramos que todas as empresas que teñen máis de 50 traballadores e traballadoras teñen a obriga de ter un plan de igualdade, e non é normal, non é algo que se poida permitir que precisamente unha administración pública, unha administración local como a de Noia, non faga nada para desenvolver ese plan de igualdade que teñen que desenvolver todas as empresas. A recuperación dos plans de pensións municipais acordada na Mesa Xeral de Negociación Colectiva é outro dos acordos que continúan sen materializarse, privando os traballadores deste dereito. Hai que lembrar que na Mesa Xeral de Negociación Colectiva dentro do Concello se acordou o feito de recuperar os plans de pensións municipais. E isto é unha cuestión que só precisa dun informe de intervención e da aprobación por parte do Pleno para que o persoal recupere este dereito que xa tiña adquirido e que eliminou a Lei Montoro e que agora volve a ser algo que se pode recuperar. E, polo tanto, volvemos a dicir, se se chega a un acordo na mesa de negociación cos traballadores do Concello para que se recupere un dereito como é os plans de pensións municipais, non se pode, como se está facendo con todas as cousas ou con moitísimas cousas, de agardar nun caixón e non leválo adiante. Lembran ademais os nacionalistas a obriga de convocar a Comisión de Seguimento do Teletraballo, que dende a súa implantación no ano 2022 non volveu reunirse.
Bueno, se vostedes viven en Vilagarcía, se están empadronados nesta cidade, están de sorte porque o Concello lanza unha nova iniciativa, Vilagarcía 100%, para descubrir recursos patrimoniais e históricos que ten a cidade, entre eles a xoia da coroa que é Cortegada. Coñecemos máis detalles deste proxecto logo da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A partir deste sábado, a pontevedresa Josefa Vázquez Juncal, máis coñecida como a señora Pepa, terá unha rúa co seu nome na cidade. Será no barrio da Once. A 7 da tarde do sábado celebrarase unha homenaxe pública para honrar a súa figura por manter en pé unha das familias máis represaliadas do Concello despois do golpe de Estado do 36. O seu fillo maior, Milucho, dirixente socialista e da loita obreira, foi torturado e asasinado. As súas fillas, Fina e Tucha, foron rapadas, torturadas e encarceradas durante 2 meses, ademais de seren perseguidas e impedirlles exercer a docencia, decisión que se estendeu á súa neta incluso anos despois. O seu home, Antonio, foi detido. A persecución afectou tamén a empresa familiar, o Ferreiro do Marco, que foi intervida. Nesta situación, a señora Pepa viviu vendendo ferramentas da súa fábrica nas feiras e mantendo un taller de costura nos baixos da súa casa. A ela atribúese o bordado da bandeira da Sociedade de Agricultores de Salcedo, seguindo o deseño simbólico de Castelao. No seu recordo descubrirase a placa da nova rúa e un panel que recolle a súa vida. O nomeamento responde a un acordo plenario que se adoptou por maioría o pasado 17 de febreiro. Tamén a vontade do Concello de feminizar o rueiro pontevedrés. A rúa, o nomeamento da rúa da señora Pepa, a rúa Josefa Vázquez Juncal, así como este acto que pretende ser, como digo, non só un acto homenaxe a honrar a figura de Josefa Vázquez e de alguna maneira, de forma humilde por parte deste Concello, unha mínima reparación do que sufriu esta muller tan querida e respetada en Salcedo, pretende tamén que sexa de alguna maneira e por extrapolación que sirva para recoñecemento de todas aquelas persoas, especialmente mulleres, que traballaron día a día para levantar esta cidade. Ela é un exemplo, pero representa de alguna maneira a todas elas, así que entendemos que é necesario esta homenaxe, así o imos a facer. Pois seguimos con máis proxectos sobre rúas. A Deputación da Coruña e o Concello de Boiro avanzan no proxecto de construción dun novo vial que as dúas administracións consideran estratéxico para o vertebramento do municipio. Trátase da mellora da estrada que une o Saltiño e Berres, que permitirá desconxestionar o tráfico no núcleo urbano e mellorar tamén a conexión entre as parroquias de Cabo de Cruz e a Banqueiro. Para abordar este importante asunto, o alcalde Xosé Ramón Romero e o concelleiro de Urbanismo Luís Ruiz reuníronse na Coruña co presidente da Deputación, con Valentín González Formoso. Dende o organismo provincial comprometéronse a darlle o apoio técnico e financiero ao proxecto, un xesto que agradecen dende o Concello. A actuación contempla unha plataforma de 14 metros de ancho con 2 carrís de 3,5 metros, arcéns laterais d'1 metro a cada lado, un carril bici de 2,5 metros e unha mediana central con alumeado público. O Concello de Vilagarcía fai un chamamento á cidadanía para que aporte posibles indicios de onde pode estar a Cruz do Monte Xabre, un símbolo da cidade que foi arrancado a finais da semana pasada. Dende o goberno local insisten en que non foi máis que un acto vandálico, dado o escaso valor económico desta peza. Dígase todo que si tiña un alto valor sentimental. Esta mañá anunciaron ademais que se van facer tarefas de desbroce na zona antes da chegada do verán, uns traballos que van a aproveitar para peneirar toda esa zona na procura deste elemento. Estamos moi apenados do que pasou e moi enfadados, ademais, porque un acto de vandalismo total, como dixemos, non é unha cruz que teña un valor económico, pero sí que ten un valor simbólico e sentimental moi grande para a nosa cidade. Vamos a aproveitar, ademais, porque tocaba xa unha limpeza profunda do entorno do miradoiro, da maleza. Queremos pensar que foi un acto de vandalismo que a ver se temos a sorte de que esa cruz fose pois arrancada, tirada ali no entorno,
entón con esa limpeza de maleza que apareza. E se non temos pois esa sorte, pois pensamos facer unha similar a colocar, porque era algo moi simbólico, que calquera persoa que poida ter información non la comunique. Bueno, declaracións do concelleiro Carou logo de presentar a nova campaña Vilagarcía 100%. Trátase dunha iniciativa turística que pon en marcha o Concello de Vilagarcía exclusiva pros vilagarciáns. Vanse ofertar 1.300 prazas para dar a coñecer a riqueza natural e histórica da vila de xuño a novembro. Haberá visitas a Cortegada, obradoiros, rutas e xincanas. Todas as actividades van ser de balde. Para que os vilagarciáns poidan gozar da súa cidade, o Concello pon en marcha a campaña Vilagarcía 100%, unha iniciativa turística pensada neste caso só para a veciñanza do municipio. É unha campaña de turismo familiar solo para residentes en Vilagarcía de Arousa. Normalmente estas campañas turísticas pois se fan para que disfruten e coñezan o noso patrimonio, neste caso medioambiental, turístico, pois a xente que nos visita, pero esta vez queremos darlle unha volta, queremos premiar aos nosos cidadáns, que sexan eles os protagonistas desta campaña. Unha campaña na que se van ofertar de balde 1.300 prazas para dar a coñecer a riqueza natural e histórica da vila de xuño a novembro. Salientan as 600 entradas para visitar a illa de Cortegada. Que moita xente a día de hoxe todavía tendo a tan só escasos metros que, como sabedes, incluso con marea baixa se pode camiñar ata ela, pero que a día de hoxe ainda non é coñecida por todos os vilagarciáns. Haberá 600 prazas que creemos que é un número moi importante. A elas hai que sumar as outras 700 repartidas entre obradoiros, rutas e xincanas. Estamos falando de obradoiros e rutas que poderíamos decir observando macroinvertebrados, os pequenos habitantes dos ríos, iniciación ao kayak, coñecemento dos cantos das aves, fabricación de caixinas de niño, contacontos de natureza, música de natureza con construción de instrumentos musicais con elementos naturais, xincanas históricas por Vilagarcía con xogos de pistas. As entradas poderán adquirirse mes a mes a partir do día 1 en ticket.vilagarcía.gal. A Deputación de Pontevedra organiza con Escena Galega unha xornada sobre accesibilidade e inclusión nas artes escénicas. Será o vindeiro martes 17 de xuño e suporá a primeira vez que estas xornadas cheguen á provincia de Pontevedra. Non só debemos facer eventos culturais para pasalo ben, sino que debemos fomentar o debate e a reflexión. E este foro vai ser pioneiro e único en Galicia polas temáticas que hoxe presentamos aquí. Apoiar as persoas que coas súas situacións, coas súas discapacidades, puedan ter os mesmos dereitos no acceso á cultura. Estas xornadas pretenden ser moi prácticas e moi enfocadas para que sexa unha realidade xa implementar medidas de accesibilidade e inclusión tanto en compañías como en espectáculos como en espazos. Falamos moitas veces de que para todo fai falta orzamento, pero nestas medidas moitas veces non é cuestión de orzamento, sino de coñecemento e de vontade. Realizar un paseo táctil non se precisa orzamento de ningún tipo para facer algo así. Baixo o título Accesibilidade e Inclusión nas Artes Escénicas, construindo experiencias accesibles dende o primeiro clic ata a butaca, terá lugar no Salón de Plenos do Pazo Provincial. Trátase dunha xornada que contará cunha parte teórica pola mañá e práctica pola tarde. O obxectivo é concretar o traballo que desenvolve a asociación dende o seu grupo de traballo de accesibilidade e inclusión. Así, expoñeránse as experiencias nesta materia que se levaron a cabo nos últimos anos. Estableceranse os alicerces sobre o deseño da comunicación para persoas con discapacidade visual e baixa visión e reflexionarase como achegar estas persoas como público das artes escénicas. A actividade vai dirixida principalmente a profesionais do sector ou persoas interesadas no traballo de accesibilidade e inclusión desta rama artística. A capacidade de 80 persoas e xa está aberto o prazo de inscripción.
E dende hoxe xa están á venda as entradas para dous novos monólogos que terán lugar no Auditorio de Ribeira os venres 20 e 27 de xuño. O primeiro deles a cargo de Eva Ike co seu espectáculo A por el bote. A entrada terá un custo de 14 euros máis gastos de xestión. O día 27 vai ser a quenda de Osvaldo Digón con Outra movida. Neste caso o prezo da entrada vai ser de 12 euros máis gastos de xestión. A compra das entradas para os dous monólogos pode realizarse de xeito presencial nas oficinas da Casa do Concello ou ben a través da venda en liña en ataquilla.com. A actividade está promovida pola Concellería de Cultura e as productoras Funcando Eventos e Cantaruxa Eventos. Multitudinaria recepción abrindada polos noieses ao seu equipo de fútbol sala logo de lograr a permanencia en Primeira División. Xogadores técnicos e directivos do Noia Portus Apóstoli recibiron o apoio e gratitude da súa afección. O Salón de Plenos da Casa Consistorial de Noia quedou pequeno para acoller os afeccionados do Noia Portus Apóstoli de fútbol sala. O Concello brindou unha recepción ao club que vén de gañar a Copa Galicia e de lograr a permanencia en Primeira División por cuarto ano consecutivo. Si alguén fai 4 anos decía creedes que van a ser capaces de manter a categoría durante 4 anos consecutivos e demais, pois seguramente nin os máis optimistas creerían que eso iba a ser posible, acompañado das Copas Galicia correspondiente e de todas as alegrías, satisfaccións e ataques de nervios, sobre todo do presidente. Toda a temporada escoitaba a palabra sufrimento, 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 sufrimento. E eu lle dicía, vamos a esperar os últimos partidos de Liga. Chegaron os 2 últimos partidos de Liga e eu lle dixen, ao acabar estes días lle dixen, eu os únicos minutos que sufrín foron 3. Un con Zaragoza e 2 en Inter. E vos tamén sufristes de carallo. Aquilo foi terrible. Foi terrible, terrible. Sabedes por que lle dixen eu a esta xente que había que esperar hasta o final? Porque confiaba no cuerpo técnico e nos meus xogadores. Gracias a todos, de verdad. O corpo técnico e os xogadores recibiron o calor da súa afección tras unha durísima tempada na que a permanencia semellaba imposible por momentos. Finalmente, o empate ante o Movistar Inter e a derrota do Burela en Cartagena fixeron posible que sigan unha tempada máis na elite do fútbol sala a nivel nacional, sendo o único equipo galego que xogará en primeira. Para mí este año, e creo que para todos fue unha lección de vida, de luchar desde el primer día hasta el último, de que la vida nadie te regala nada, que hay que luchar hasta el final, que si te rindes no te lo van a regalar y como dijo Javi, el día de Zaragoza fue tremendo, estábamos prácticamente fuera, pero a veces que la vida no te la da, nos dio una oportunidad y nosotros nos agarramos a ella hasta el final. Comenzaba ese sueño de viajar por los mejores campos de España y de jugar en la mejor liga del mundo. Podemos decir alta y claramente que vamos a jugar en la mejor liga del mundo por cuarta vez consecutiva en la próxima temporada 25-26. Tras agradecer a afección o seu apoio inquebrantable, o acto rematou coa entrega de varios agasallos conmemorativos deste fito co que os noieses xa fixeron historia. O Concello de Ribeira homenaxea a Eizan Calo, que gañou a medalla de prata no Campeonato de Trieste en Italia. Xunto coa súa irmá Ela, son campións de baile de parellas galegos, estatais e europeos. Con este acto celebrado este mediodía no Salón de Plenos, presidido polo alcalde Luis Pérez Barral e o edil de Deportes Xavier Vidal, e o que tamén asistiron familiares, amigos e compañeiros, o Concello quixo tributarlle unha recepción oficial a Eizan Calo, que ven de proclamarse recentemente na localidade italiana de Trieste, subcampeón de Europa de patinaxe artística. O alcalde destacou o papel deste xoven patinador, que leva o nome de Ribeira a todos os campeonatos que vai, tanto a nivel nacional como internacional. Estamos vendo que en Ribeira hai grandes deportistas, non só en equipos, en competicións de colectivas, non como equipo, senón tamén deportistas pois a nivel individual que están destacando moito en diferentes disciplinas e que dentro do Concello de Ribeira pois queremos apoiar e visibilizar para que en Ribeira saibamos cales son os nosos deportistas, que os recoñezamos tamén pola rúa cando os vexamos e que
tamén os apoiemos na medida das nosas posibilidades, non? Pois a verdade é que temos aquí un portento no patinaxe, tanto aí, tanto Moela, aquí en Ribeira, pois darlle aí tamén as grazas de representar pois o Concello, o nome de Ribeira, pois en todos os campeonatos nos que vai. Visiblemente emocionado, o neno agradeceu o recibimento. Estoy orgulloso de mí mismo, también por mi entrenadora, por mi familia y por mi patrocinador. Y quería dar las gracias a todos y a todas. Dende o Concello desexaronlle tamén a maior das sortes nos seus próximos compromisos. Un deles será xa esta fin de semana en Barcelona, aonde acudirá xunto a súa irmán Ela para participar no Campeonato de España por parellas en categoría Alevín. Ademais dun diploma conmemorativo, o Concello fíxolle entrega tamén dun cheque regalo para poder cansear no comercio local. Máis de 400 participantes daránse cita na 7ª edición da Mini BTT Concello de Ribadumia. As probas van ter lugar este vindeiro domingo no campo de fútbol de Leiro. Ali van a volver as distintas probas de diferentes categorías de rapazada de entre 4 e 14 anos. Na presentación desta proba salientaron que o evento vai mellorando, gañando cada vez máis peso no calendario deportivo da zona. Trátase dunha das citas deportivas marcadas en vermello no calendario do municipio. Falamos da Mini BTT Concello de Ribadumia, unha proba que acada este ano a súa 7ª edición e que se vai celebrar este domingo no campo de fútbol de Leiro. Na xornada agárrase a participación de máis de 400 ciclistas. Esperamos sobre 450 participantes. Temos diseñados 5 circuitos según categoría, según teñen máis dificultad ou menos dificultad, con alternativas todos. A proba está organizada polo Club Ciclista Ribadumia e conta coa colaboración de, entre outros, o Concello e a Federación Galega de Ciclismo. A rapazada que vai participar ten entre 4 e 14 anos, dividida en distintas categorías, cun circuito adaptado ás súas necesidades. O objetivo principal vai ser que os nenos disfruten e que aprendan dos obstáculos que lle temos postos por aquí, cada obstáculo con a súa alternativa para reducir a dificultad e para que os nenos que están máis preparados pois que poidan disfrutar e os que menos que tamén o pasen ben. O circuito máis pequeno será sobre 500 metros e despois o máis grande sobre 1,8 km, ao que os nenos darán botas según a edad deles, non? Na presentación da proba salientaron que esta Mini BTT vai mellorando ano tras ano, gañando cada vez máis peso no calendario deportivo da zona. Somos conscientes de que cada ano queremos mellorar cada un dos eventos e este ano optamos a que como mínimo manter o mismo nivel de anos anteriores. Si podemos, evidentemente, melloralo, que eu creo que estamos no camiño de melloralo. Por lo tanto, felicitacións, seguir apostando polo deporte. Ribadumia ten que apostar polo deporte, estamos facendo esforzos para que precisamente o deporte de Ribadumia sea un dos atractivos máis importantes. O Club Ciclista de Ribadumia conta ademais cunha puxante escola que non deixa de medrar. A esta proba de feito vai aportar alrededor de 60 nenos e nenas. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.